Bueno. Vale, cal é o objetivo da charla de hoxe? Pois que teñades unha idea sobre como funciona o Erasmus, sobre todo, nos gustaría que estivese aquí toda a escola, pero, bueno, por cuestións de espazo non pode ser. Por un lado, eso, dar información aos que estades en disposición de facer Erasmus o ano que ven, dentro de 2 anos, os de segundo, que son esos que, bueno, o ano pasado asististes a algunha charla Erasmus? Sí, algúns seguramente sí, outros igual non. Bueno, a ver, o equipo Erasmus, nos presentamos antes de nada, somos Antón é o coordinador e eu dentro do equipo directivo son o que colabora máis, e despois está a Cristina, a profesora de restauración de escultura, que fai apoio tamén. Pero bueno, o coordinador principal é Antón, aínda que agora empecé falando eu, pero en realidade ele é o que leva a maior parte do traballo, que é moito. Bueno, sí. Pero vamos a media. A media, sí, pero bueno. Pero por as cuestións prácticas, porque é tantísimo papeleo, sí, hai que facer entre varias personas. Entón, nada, a ver, hai moitas dúbidas, nós tampouco temos totalmente claro con esta situación, así enmascarados, que se as clases anulan, que pasa co Erasmus. Entón, queríamos darvos a información así un pouco concentrada nunha hora, logo todas as dúbidas que teñades as resolvemos cando queirades, nos pedides unha reunión, unha titoría, o que queirades, e falamos. E iremos facendo máis reunións Erasmus sucesivas cando se saquen as convocatorias, ¿no? E logo aclarar as dúbidas da xente que ten concedidas mobilidades, que é outro capítulo diferente, vale? Unha cousa é a charla introductoria e outra é os que tedes concedidas mobilidades, que igual tedes preguntas específicas. A ver se ao final nos dá tempo e as vemos, vale? Bueno, primeiro, antes de nada, todo está na web, vale? Lembrade que, o sea, na web está bastante ben, lembrade, non sei se o viste, se buceaste unha vez, pero bueno, este curso, o curso pasado, Antón, Enma, se puxeron a tope, Andrea tamén, con este tema, e na web hai moitísima información, o sea, que prácticamente todo está aí, vale? Buscade nas diferentes partes e se tedes dúbidas, os preguntades, pero a principal dúbida que teredes é que pasa co virus. Que medo. Sí. Ao principio, cando vin iso, non o entendía, que é isto? É coronavirus. Claro. O sea, se pode facer Erasmus neste contexto? O sea, a dúbida é, podemos facer Erasmus? Probablemente podemos. Bueno, pues a resposta é que sí, vale. Por certo, isto está organizado polos Erasmus Days que vedes aí, que é un acto a nivel de toda Europa, 15, 16 e 17, son jornadas informativas en toda Europa. Entón, por eso decidimos poñelo hoxe e mañán. Vale. Hoxe hai unha charla explicativa sobre o Erasmus, mañán hai unha charla científica sobre un proxecto feito con financiación Erasmus por parte da escola, con participación do alumnado, do profesorado, etc. Que despois veredes. Vale. No SEPIE hai información específica. O SEPIE é o Servicio Español... Sí, mellor empezar por aí. O SEPIE é o Servicio Español para a internacionalización da educación, é dicir, o Servicio Español que adapta as normativas europeas do Erasmus e que saca todos os documentos, que decide como se distribúe a financiación. Hai certas cousas que veñen de Europa e certas cousas que España adapta como quere, ¿no? E a verdade é que a página do SEPIE é super ampla, nós mesmos nos perdemos aí dentro, pero se tedes interese polo Erasmus non está mal que bucedes un pouco. Que? Perdón? Eu vou decir, empregando un eufemismo, sí, bueno, un labirinto. A nosa parte é educación superior, vale? Estamos, por suposto, onde as universidades. Educación superior, o primeiro que tedes que pinchar é aí, e logo aí buceades. Se non, poñedes, se vos interesa saber que pasa co COVID, bueno, SEPIE coronavirus, e xa vos leva a esta página directamente, en Google. E aí abaixo, bueno, non poño o resto, pero hai unha serie de PDFs, de preguntas frecuentes, resumen sobre que se debe facer, que non, etc. Básicamente, con isto do virus, se permite, o sea, a continuidade do Erasmus, pero se dá moita máis flexibilidade. Entón, o tempo de duración dos prazos se ampliou, o sea, os proxectos que se cancelaron se permite que se executen pois, como un ano máis tarde. O sea, se antes tiñamos que gastar os cartos en 2 anos, pois agora temos 3.
Se un alumno que remata o TFE ten 12 meses despois de rematar o TFE para facer unha mobilidade Erasmus de prácticas, se permite, non? Unha vez rematado, tes 12 meses. Bueno, pois eses alumnos que viron interrumpido, pois como que teñen un prazo extra para poder facer esa mobilidade, o sea, se dá máis flexibilidade. Eso é o primeiro. Logo, por exemplo, as mobilidades que se viron interrumpidas en marzo, porque houve varias de prácticas e tal, en ningún caso houve que devolver os cartos, vale? Ninguén que se marchase, eso o decimos un pouco tamén porque non lle collades medo. Hai xente que está aquí de Erasmus ahora desde esta semana, sí. Leticia, hai unha alumna da Universidade de Bolonia, non coincides con ela en nada. Sí. Vale, bueno, pues de campus de Ravenna está aquí e en caso de que aquí tivésemos que empezar a dar as clases online, se ela se ten que meter na súa casa, igual que vos, para facer as clases online, seguiría recibindo Erasmus exactamente igual, a financiación, non tería que devolver nada. E aínda que se tivese que volver, bueno, depende da universidade, pero no noso caso, por exemplo, ninguén tivo que devolver cartos, por exemplo, a pesar de que houve moitas cousas que se cancelaron a medias, vale? Non sei se queres decir algo máis sobre as mobilidades virtuais. Igual logo despois podemos abrir un sí. que nos fagan preguntas ou así. Pero vamos, que basicamente que non vos bote para atrás o tema do COVID, porque está xa protocolizado para que teñades facilidades. Sí. Pode sobrevenir, sí, un confinamento, eso sería unha putada para todos. Pero se vos pilla no medio da mobilidade, a mobilidade interrumpiríase a presencialidade, como moito, pero non a financiación, ni un posteríades que volver nin nada. Seguiríades normalmente, entre comillas, ata que se restituíse as condicións normais. Claro, por exemplo, o caso extremo que foi o de marzo, había unha alumna que estaba en Sicilia facendo prácticas, que se tivo que volver a correr, non sei que, coller un barco, coller un avión, coller un ferry, bueno, un rollo moi estresante para ela. Pero aí, por exemplo, o consulado pagoulle o avión, o sea, quero decir que houve as institucións realmente, e a Comisión Europea, hai moitos cartos para Erasmus e realmente é un proxecto prioritario da Unión Europea. Quero decir que non se vos vai a deixar tirados en ningún caso, nin por parte da escola, nin por parte das institucións, seguro, porque non pasou en marzo, tampouco vai a pasar. Por lo menos o que é a financiación e quero decir, problemas de outro tipo, pero a beca vai continuar. Sí. En caso de que se interrumpa, os digo, se contemplan facer a distancia, non se interrumpe. Vale, se interrumpiría en todo caso a modalidade presencial. Eso. Bueno, de feito, houve unha rapaza que si volveu de Italia, sí. Pero volveu de Italia porque, bueno, o seu museo tivo que cerrar, co tema do confinamento que foi moi bestia ali, pechou o museo e lle quedaba moi poquinho, lle quedaba unha semana para rematar a mobilidade. E lle pillou o carro totalmente. Pero podría haber quedado ali, o que pasa é que ela tiña medo de que cando chegase a España que estivesen pechadas as fronteiras ou algo así, de que non pudiese volver, bueno, e entrou un pouco pánico, entón, pois, acelerou o seu regreso. Pero houve unha rapaza en Portugal, Carmiña, que estaba traballando nun pobo, o recóndito, e seguiu traballando con case de normalidade, e de feito reenganchou como que nin se enterou da pandemia, en Portugal. Es que depende moito das condicións. Ela traballou normalmente, rematou a súa beca e a empresa seguiu traballando con normalidade e ela, igual que a empresa, seguiu traballando con total normalidade. Todos estábamos metidos nas casas, pero ela estaba traballando en Portugal de Erasmus. O sea, que depende moito de cada caso. Bueno, unha alumna albanesa, Fiori, que estaba aquí con nos o ano pasado, tivo que volver e fixo a mobilidade virtual desde ali, desde a súa casa, igual que vos, fixo o segundo cuatrimestre desde casa. E recibiu o certificado, igual que vos aprobastes as asignaturas. O sea, que en realidad, bueno, inevitablemente, o sea, todos nos cortamos un pouco. A nos, por exemplo, agora temos a posibilidade de ir a semana que ven a Albania a unha reunión presencial, non sei que, e por un día, con esta situación que temos agora mesmo estas semanas, non imos a ir, por poñer un exemplo, non? O sea, obviamente a todos nos bota para atrás, e, bueno, dependendo se tens familiares maiores, que sei, da situación personal de cada un. É lóxico, non é fácil. É lóxico, non é fácil, pero... E sobre todo para a mobilidade de estudios. Temos a unha estudiante entrante agora que a verdade que lle botou un par, porque a posibilidade de que suceda algo pois é moi elevada aínda. De feito, íamos ter dúas máis, unha francesa e outra rapaza italiana, de Turín e de Escola de Angers, e non viñeron, se anularon. Pero, bueno, Leticia, pois, decidiu seguir co risco de que
non teñamos que confinar, la teña que, bueno, tería que facer, ou vende aquí, seguir as clases online, e seguiría a súa mobilidade seguiría igual, ou volver a Italia, seguir con mobilidade dende ali, que tamén é unha posibilidade, seguiría, de todos modos, seguiría a mobilidade, pero, bueno, con non presencialidade. Pode pasar. Sí, non tería financiación seguramente, eso depende da Universidade de Alá, non de nós. Pero seguramente si estivese aquí sí que tería financiación, é un pouco o que recomendan aquí nesta página. Se estivese aquí seguiría recibindo a financiación. No momento en que volve alá e fai a mobilidade virtual alá, entonces deixa de recibir esa financiación. O sea, pero non ten que devolver o anterior, ¿no? Como que se interrumpe, e entonces eses días ou eses meses que tal. Bueno. A ver, a miña visión personal do contexto agora mesmo é que para unha mobilidade de estudios agora mesmo, bueno, agora mesmo xa non podría ser. Sería para o segundo cuatrimestre do ano entrante. Pero quizáis está complicada a cousa. Quizáis está complicada. Sí. Pero o que é prácticas que van a ser por trazos de calendario que van a empezar a partir deste verano, sí. Pues xullo, agosto, setembro, bueno, setembro xa non posible. Sí. Bueno, primeira quincena de setembro. Aí, eu penso que non debería haber problemas. Sí. A menos que haxa outro rebrote ou algo así moi bestia, pero aquela, supónse que xa esa vacuna, non? Vacina, xente está empezando a vacinar. Ou non, bueno, xa se ve. Ou non, pero bueno, o escenario non creo que vaya peor. De todas formas, se vaya peor, se vos digo. Hai mecanismos para solucionar estas cuestiones. Está todo protocolizado. Pero bueno, claro, non iba a decir das prácticas e dos estudos, claro, o rollo que nós necesitamos moita antelación, vale? Isto que vos estamos contando agora, os des que estades en segundo, tedes que pensar, a ver, eu quero irme de estudos Erasmus o ano que ven ou dentro de 2 anos. No segundo cuatrimestre de terceiro, eu me quero ir, pois, tedes que empezar a dicilo agora xa. É que temos que traballar con prazos de 1 ano, 2 anos. Sí. O voso, a xente que xa ten concedida a mobilidade, é máis inmediato. Se queredes executar a mobilidade, é cando a queredes executar. En realidade, cando vos que irades executar, cando vos digades, bueno, pois eu tomo a decisión de ir. Se fala con a institución de alí, ver se a institución de alí está de acordo, que, bueno, hai que ver, e logo, ningunha institución nos mandou nada dicindo se cancela todo. Ningunha institución fixo eso. Bueno, informalmente, os de Francia, os de Angers, me dixeron, o coordinador me dixo que este curso... O sea, dentro do confinamento xa me dixo que nada, por suposto, daquela este curso, quizás a partir do segundo cuatrimestre, pero eso. Este cuatrimestre. Eso. E, bueno, logo depende do país, se hai cuarentena, se non hai, se te obrigan a estar 15 días claro, na túa casa, non sei que. Pero, bueno, que temos máis contacto así, non? Porque Portugal, nin Italia, nin España... No. Creo que no se piese di algo sobre as cuarentenas, que en caso de que te obriguen a facer, por exemplo, unha semana de cuarentena, que esa semana podría estar incluída na financiación Erasmus. O sea, que podrías irte para lá, estar unha semana ali no piso esperando para iniciar as prácticas e logo empezar as prácticas. O sea, casos extremos como eso se contemplan. O sea, que o que di Antón, que está protocolizado. Vale. Bueno, por que facemos a reunión? Porque realmente temos un mogollón, isto non o ledes, non? Supoño. Pero temos un mogollón de proxectos Erasmus. Vale, aquí aínda faltan 2 máis. Son proxectos que, a ver se esta se ve un pouco mellor. Vale, teñen un código ao principio, 2018, 2019. Logo teñen aí un código tamén K103, K107, que basicamente eso significa dentro da Unión Europea ou fora da Unión Europea, e despois cada un dos proxectos ten un prazo, e como vedes, os prazos son moi amplios. Un proxecto que empezou no 2018 aínda está activo ata xullo de 2021, e entonces a vosa mobilidade o mellor se adxudica a convocatoria de 2019 ou mellor a convocatoria de 2020, para que quero que entendades un pouco a complexidade, porque non é tan fácil para nós dicir, pois este ano hai 3 mobilidades, ou hai 4. Podemos dicilo, pero temos que facer cálculos, a ver, nos queda unha do ano pasado, porque os profesores non se moveron, entón esa pasta dos profesores a trasladamos a estudantes. Entón, vale, do 2020 temos 3, pero como non hai de estudos, entón temos máis de prácticas, o sea, se poden facer transferencias. Se a xente non se vai de estudos,
se pode pasar a prácticas, si a xente de prácticas a estudos ou de profesores para estudantes, non ao revés, de estudantes para profesores non, pero a pasta de estudantes é para estudantes. Pero se os profesores deciden, que isto fixémoslo moitas veces, bueno, pues, os profesores non vamos e que vayan máis estudantes, o sea, podemos ampliar o número. Entón, é moi complexo para nós, vale, sacar unha convocatoria estable e decir, o sea, ao longo do curso diremos, vale, pois agora sacamos esta convocatoria para estas 4 plazas con estes criterios de selección. E aí se seleccionará. Despois, máis adiante no curso, mellor saen outras 2 plazas. E logo sai unha plaza específica para Albania. E logo sai outra plaza, non? Ese é un pouco o proceso. Pero é bastante complexo, vale? É lógico que non o entendades, porque nos mesmos nos perdemos moitas veces. A clave é eso, que os proxectos non van por curso académico, sino que levan un mínimo de 2 anos, e incluso con isto do COVID se amplían a 3 anos. Vale? De feito, bueno, destes proxectos hai algún que xa está rematado, hai algún no que xa non hai presuposto, hai algún no que o presuposto xa non é suficiente para estudantes, entonces queda unha mobilidade de profesor, por exemplo, que é menos cartos que unha mobilidade de estudantes, porque son menos días e é outro tipo de financiación. Entón, bueno, de todos esos proxectos hai algúns dos que podemos sacar cartos. O proxecto de Albania de 2018 está prácticamente acabado. Entonces de Albania nos queda o proxecto de 2019 e 2020. Vale, 2019 é unha única mobilidade. Por exemplo, 2020 sí que hai mogollón deles. Aparte deso, aparte do que nos queda todavía 2018 e 2019, que nos quedan aí eses restos que temos que ir usando, en 2020 foron moi xenerosos e nos deron moita financiación. Entonces, por aí as cantidades, 18.000, non sei que. Bueno, dentro da Unión Europea, bueno, hai bastantes cartos para unha escola pequena como somos nós, vale? Fora da Unión Europea é outro mecanismo diferente, no que non están abertos todos os países. Bueno, Unión Europea, incluindo, por exemplo, Noruega, pero non Suiza, incluindo Islandia, eso sí. O sea, Unión Europea e países asociados ao proxecto Erasmus, vale? Pero Suiza non, poñer un exemplo. Vale. Fora da Unión Europea é un sistema distinto, temos que pedir por países específicos. E a día de hoxe temos Albania e Camboya. E temos moitísima financiación, sobre todo para Albania, para estudantes. Porque en Camboya, creo que o poño por aquí, bueno, despois, en principio non poden ir estudantes en prácticas. En principio, porque son proxectos de axuda ao desenvolvemento. Entonces sí que poden vir estudantes de alí a aquí, pero estudantes nosos alá, solamente poderían ir de estudos, pero como non hai ningún estudo de conservación e restauración en Camboya, pues non pode dicir. Que conste que isto, as convocatorias van variando co paso dos anos. Hai que ver si Camboya sigue sendo un dos países nos que non se pode enviar estudantes en prácticas, que creo que sigue sendo así. Pero cada ano a convocatoria pode facer pequenas variacións, entón eso é algo que ainda hai que ver. Bueno, a realidade de Erasmus, isto para os que non tedes así, para os que non sabedes moito sobre o rollo, é que, a ver, a oportunidade é única porque temos moitísimas prazas financiadas en relación ao número de estudantes. Os resultados sempre foron positivos, eu creo que non houve nunca ninguna mobilidade que fose negativa. Houve casos así difíciles, pois esta alumna que tivo o lerro do COVID, unha empresa en Roma que funcionaba bastante mal, pero as experiencias persoais sempre son positivas. Eu creo que, vamos, eso sí, a burocracia é moi complexa e non damos abasto. Eso é importante. É o problema, pero bueno, vos non vos afecta directamente. En todo caso, afecta a nós. Sí, pero bueno, tedes que ser conscientes da dificultade poder sufrir administrativa. Esa burocracia. A veces os retrasos, ou que o mellor nos damos por feito que vos todo isto xa o sabedes, e o mellor non tedes nin idea de nada, ¿no? Claro, nos xa estamos tan metidos no rollo que o mellor esquecemos facer estas charlas introductorias. Que máis? A planificación ten que ser a medio e a longo prazo, é dicir, eu dentro de 2 anos quero facer unhas prácticas Erasmus, pois xa tedes que sabelo agora. Parece mentira, non tedes que pensar no verán que ven, o sea, se queredes facer algo no segundo cuatrimestre, ir de estudos, ou queredes ir en verán de prácticas, tedes que sabelo xa.
incluso teríamos que sabelo xa o curso pasado. Vale, pero bueno, canto antes. Ten que ser moi a longo prazo. Vale, a veces poño eso porque o proceso de selección a veces é difícil de explicar, porque eso, e por que os de escultura non poden participar neste proxecto de Albania, ou por que sí, ou por que a arqueoloxía máis que pintura, ou por que... Porque hai múltiples variantes que participan, e dependendo de cada proxecto ten unhas características propias. Pero intentamos que sempre sexa transparente. Se vos quedades dúbidas con eso de por que se concede a uns e a outros non, por favor, decídeo. Vale, a transparencia, o sea, nós estamos a tope, intentamos estar a tope. O pasa que a veces damos por feito cousas, pero... Ainda non fixemos a convocatoria, que non faremos a convocatoria, as diferentes convocatorias mellor dito segundo proxecto, claro. E cada proxecto pues, terá uns requisitos. Normalmente, creo que pues, aí Álvaro, pues, sí. O expediente académico, decir, a nota media, o tema dos idiomas, importantísimo, titulacións, currículum en xeral, pero bueno, non, o baremo non ten por que ser igual para cada proxecto, depende un pouco do perfil que se busque. Algúns teñen un caer máis arqueolóxico, por exemplo, como o caso de Albania, depende de cada proxecto. A convocatoria sempre é problemática porque nos intentamos ser, bueno, o máis obxectivos posible, pero é difícil, porque é difícil ponderar todos os factores. A veces, claro, hai xente que nunca disfrutou de movilidades antes, e iso tamén se ten en contra. Sí. En fin, bueno, tratar de que todo o mundo teña acceso. Na práctica, eu creo que todo o mundo que quixo irse de Erasmus puido irse de Erasmus. Sí, ¿no? Sí, eu creo que sí. Nesta escola eu creo que sí. O sea que, en fin, digo oportunidade única porque se non o facedes agora é algo que a mellor no futuro non tedes moita oportunidade. Quero decir, agora, cando neste momento da vosa vida académica. Vale. Mobilidades suspendidas do curso pasado pendentes de realizar. Quizás algunhas delas nunca cheguen a realizarse. Pero os de atrás están haciendo, ¿cómo que? Sí, sabía que ese paro que va a ser problemático. Non estou pensando en vos, que estades aquí na escola. Estou pensando en xente que se lle concedeu e que xa... Xente que xa rematou, esta xente que xa ten o TFE feito, que mellor se está buscando a vida para traballar. E, bueno, que era unha oportunidade moi boa, pero con isto do COVID igual xa nunca se fai. E o Brexit tamén. O Brexit é outro rollo que tamén afecta, por certo. Pero en calquera caso, hai mobilidades disponibles do 2020, que é o que imos ofrecer para todo o mundo, para os de segundo, para todos, segundo, terceiro. Eso sí, teñen prioridade sempre os de últimos cursos, en xeral. Vale, outro criterio que aí non puxen é que hai prioridade a xente que remata, a xente que ten máis experiencia, máis formación para facer unhas prácticas, por exemplo. Teñen prioridade os que están en cuarto e non os que están en segundo. Pero, bueno, hai sitio para todos, insisto, porque o que pasa moitas veces é, total, isto non me van a dar, porque mira, a miña nota media é mala, non teño ningún título de idiomas. Bueno, sí que houve xente que quedou fora, Bueno. Non moita, pero sí. É dicir, que hai que poder quedar fora, Sí. Sí. Hai que hacer unha criba. Pero ao final, si insistes, por eso poño aí a iniciativa persoal, se realmente tedes ganas de facelo, podes facelo seguro. Non sei se a xente que ten concedida mobilidades ten alguna pregunta. Queredes ir ou non? Podemos hacer outras, sí? Se poden hacer, sí. Claro. Pero bueno, eso tamén depende de circunstancial, que decir, de los cartos que haxa, depende de as solicitudes que haxa, pero sí, de feito houve casos de unha rapaza que viso ter mobilidades. Sí. Ou 4. Irene, sí. Tiña moi bo expediente, claro, tiña moi bo expediente. No baremo, digamos, que apuntaba sempre moi alto porque tiña idiomas, en fin, pero sí que se pode. Hai un máximo de... Aproveitar para facer todas as que volvemos. Hai un máximo de 12 meses ao longo do grau. Sí, eso da limitación. 12 meses. 12 meses pouco. Entón, se ides de estudos un ano, pues, ou se ides un semestre ou ides 9 meses, pues, o mellor tes unha mobilidade de estudos, creo que son 12 meses de estudos e 12 meses de prácticas. O sea, que vamos, sí. Tedes... Pode ser. Sí. Outra opción que tedes, as que tedes concedidas mobilidades, podería ser o mellor, pues, este país, esta mobilidade que tiña, esta mobilidade de estudos, pues non me vou a animar a ir de estudos, e a cambio por unha de prácticas. Eso pode ser perfectamente. Ou cambio de destino. Aí imos a ser flexibles totalmente. A tedes concedida e a ides a facer sempre que queirades. Si temos que cambiar como en concreto, se cambia. Alguna pregunta máis? De feito, recordar eso que dixes antes, de que antes era
cando ti te titulas aquí, tes un ano ainda para facer unha mobilidade de Erasmus ou máis. Agora son 18 meses, o sea que poderíades terminar aquí e ainda teríades 18 meses que un ano e medio. Sí. Un ano e medio para facer mobilidades. E vos caberían, eventualmente podría ser máis dunha mobilidade. Vale. O sea que, bueno, tedes oportunidades, tedes bastantes cartuchos para facer mobilidades. Caso de... Non é bo deixalo para o final, xa, eso sí. xa, pero bueno, ainda así. Claro, máis que nada porque si poden sobrevenir outras Sí. cosas, ¿no? Cando te titulas, pues a veces te un traballo, que sexa, pero bueno, que tedes un ano e medio ainda. No, e unha vez faz unha mobilidade de prácticas, normalmente a xente quere repetir sempre, porque xa os digo, as experiencias son boas. Tedes alguna pregunta de momentos de... Bueno, yo sí, pero, Sí. o sea, con todo esto del COVID y demás, Sí. ¿cuándo tenemos que gestionarla? O sea, y hablar con el museo. Eh, ¿Deberíamos en tu hablar ya caso- con el museo o empezar a hablar con el En tu museo? caso, cuanto antes, digamos. cal é o teu caso de estudos sobre prácticas? Italia. Sí, Estudos, de prácticas. prácticas, para o verán. Bueno, se pode contactar, ver que tal vai a cousa. Pasa que é difícil que para o verán ninguén se comprometa. Claro, claro. Pero sí insistir, mira, manteño interese, tal, que saibades que estou en, bueno, que espero que todo vaya ben por ali, esperamos poder executalo e a ver que responden. Pero Eu bueno, sou partidario de cuanto antes se deixen os cabos atados mellor, e sobre Sí. todo con italianos, que tardan meses en contestar, meses. Ya. É normal, quero decir, non é que sexan que pasan de ti, que son así. Entón, con Italia, os portugueses, por exemplo, non. Os portugueses te contestan un plazo razonable, pero os italianos, entón, canto antes. sí, contactar e Contactar preguntar sempre. Pasarse, pero todavía esto aí, la gota malaya aí, ¿no? Ninguén vai a decir en un plazo de aquí a 6 meses ou a 9 meses 100% seguro. Pero bueno, que saiban que seguimos interesados, tal. Y en este caso, ¿qué tendríamos que dirigirnos al jefe de departamento al que vamos o a la persona que gestiona las movilidades de Erasmus? ¿A los dos? Al que te conteste. Claro, nunha institución como un museo, a ver, nunha universidade ten que haber unha ORI, unha oficina de relacións internacionais con un coordinador Erasmus, que é a persoa que está ao cargo normalmente é que se ocupa desas gestións, o seu equipo. Pero nunha empresa, nun museo, é o equipo que lle tocou o marrón. Entón, normalmente, eles te din, fala con fulano ou te contesta fulanito que é o teu interlocutor. Con algún sitio sí que nós temos experiencia e xa temos un interlocutor. Pero moitas veces, no teu caso, por exemplo, Patria, non hai coche serra que abriu camiño aí, non teño nin idea. A persoa que ata agora te este facendo de... Es que hablé como con 3 o 4 personas. Bueno. De feito, o teu acordo de prácticas chegou a firmarse, sí. O teu training agreement. Casi. Non chegou a firmarse, non? Bueno. Como vedes, os de segundo, o sea, o contacto para unhas prácticas, en principio, facedes vos, independentemente. Que? Para estudios tamén, digo. Para estudios, depende, se xa temos convenio, hai veces en que podemos... Sí, depende un pouco da universidade tamén, pero bueno, hai veces en que nós tamén podemos... Especialmente en prácticas, a vosa iniciativa persoal é clave. Se queredes ir, tedes que escribir o museo, preguntar. Porque en estudos hai un convenio, isto está máis pa diante, pero bueno, en estudos hai convenios previos que establecen algo sempre igual, ¿no? Mais ou menos. Hai un acordo no que, bueno, se hai experiencias previas é moito máis fácil. Pero en prácticas non, en prácticas cada mobilidade hai que asinar un acordo diferente cada vez. Entón, que o ano pasado estivese un alumno de prácticas no museo non sei que de Lisboa non significa que este ano vai a estar. O mellor o ano pasado dixeron que sí, este ano din que non. Vale, no, os convenios de prácticas non son estables no tempo, son individuais, personalizados. E entón o alumnado ten que poñerse en contacto primeiro co centro, conseguir unha resposta positiva ou unha resposta, bueno, por exemplo, escribo, mira, estou interesado en facer unhas prácticas no museo, tal, estou estudando restauración, estou en tal ano, a miña especialidade é tal, teño interese nese museo por esta razón. Museo, empresa? Sí, ou empresa ou que sea. Nestas datas, tal, sería posible, non sei que. Entón contestan, bueno, vale, pode ser, pero nós non te vamos a dar financiación, Entón contestan, sí, non, a financiación sería de parte da escola, non sei que, o seguro tamén iría cuberto,
E entón te dicen, bueno, pode ser que se poña en contacto con nós a túa escola. E entón, cando vos conseguides ese pode ser, o sea, unha resposta que non sea ni sí ni no, o sea, que non sexa un non ou que non sexa o silencio. Cando consigades algo, nos pasades a nós esa información e entón nos entramos. Porque nós non podemos facer ese traballo por vos, sería imposible atender a todo o mundo, vale? E cos estudios pasa un pouco mesmo. Cos estudios pasa un pouco mesmo. Se vos interesa, as hacemos en carteira, digamos, normalmente temos relacións máis ou menos fluidas, pero a veces non tanto, porque o coordinador cambia, entón cada universidade ten un departamento, como nós temos na escola, como fixo Leticia, para vir aquí, hai un formulario que te cubres con unha solicitude de quero estudiar ali. Nos, eso facedes vos, contratades un contacto ou facedes recheades unha especie de ficha para que les avisen, e logo xa nos entramos co tema dos convenios e da burocracia pesada. Pero o interesante é que vos pagades o contacto con a universidade na pestaña internacional, ou exchange, ou incoming students, esas cousas. Incluso, está protocolizado, non é complicado. Incluso, parte complicada é non. Incluso a proposta de adaptación de asignaturas, Sí, pues estas técnicas artísticas por esta asignatura que hai alá, esta conservación por esta tal. Esa primeira proposta deberíades facela vos, o sea, debedes facela vos. É que de feito con Leticia é que nin cheguei a falar con Bárbara Gelfi. Ah, non? O fixo todo Leticia. A ver, mandou ela o acordo, supoño que o apañaría con Bárbara. Claro. Me mandou ela o acordo para firmar. Claro. Non todas, obviamente non todas as relacións son fluidas como no caso de Bolonia, onde xa tivemos 3 mobilidades, o sea, sí, ¿no? Irene, India, 3. Esta é a terceira mobilidade que se fai con a Universidade de Bolonia. Sí, a pesar de ser fluida con Bolonia, con Italia temos un problema cos estudios son moi problemáticos, porque cada país de Europa ten un plan diferente. Eso fai que agora facer equivalencias de plan de estudios sexa un follón. Por exemplo, con Bolonia temos unha relación fluida, pero ás veces algunhas mobilidades non se pode levar a cabo por cuestións de equivalencia de FTS. Problema serio, pero que non só temos con Italia, con moitos máis países. Con Portugal parece que é máis fácil, ten un currículum, é así. Sí. Equivalencia de Créditos, de FTS. De créditos, sí. De asignaturas. Para ella coa nosa. Con Italia, ten que ser, vamos, é complicado. Sí. É un problema das movilidades de estudio, non é problema. Bueno, nada, aquí na presentación meto moita información que igual, bueno, así vos complica un pouco, pero trato de simplificar, vale? Básicamente os proxectos que hai, eso, K103, que dentro da Unión Europea e países asociados cercanos, plenas oportunidades para estudantes e docentes. O único problema é que os gastos, é dicir, a financiación non é moi alta, vale? É dicir, non vos vai a cubrir todo. Vos vai a cubrir o mellor a mitade da vosa estancia ou dependendo do país. Se vos queredes ir a Noruega, o nivel de vida de Noruega, a pesar de que se pague máis, non vos vai a dar para moito. O mismo pasa co Reino Unido, o mismo pasa con Francia, se ides a París non é o mismo que se ides a, non sei, a Toulouse, por exemplo, o sea, Sí, é un handicap. si Roma, por exemplo, é unha oportunidade, pero é unha capital moi cara, o sea. Entón, bueno, o problema económico no K103 está aí. Sempre hai unha parte que tedes que pagar vos. Pero bueno, aquí o mellor tedes é compatible coa bolsa, a financiación Erasmus, por suposto, se tedes bolsa aquí, a financiación Erasmus é a maiores. Quero dicir que por facer unhas prácticas en España, ninguén, bueno, case ninguén, o mellor a empresa, hai empresas que pagan, pero case ninguén vai a pagar. E por facer unhas prácticas Erasmus, casi sempre se pagan. O sea que en realidade é unha axuda extra. Vale, non pensedes tanto no que non se vos paga, é que solamente me cubre o 70%. Non pensade ao revés, é que me cubre o 70%. Vale, que, bueno, eu cando era estudante, por exemplo, sempre tomei nunca fui de Erasmus, e agora penso, joder, porque eu tiña eso na cabeza, en plan, joder, é que irme de Erasmus, claro, é moita pasta, e total non me vai a cubrir. Pois, non. Vale, o K107, é dicir, Albania, Camboya, eses países concretos que no noso caso son solamente Albania e Camboya, a virtude é que está moitísimo mellor pagado. Aquí sobra, incluso, tanto para profesores como para estudantes, vale? Realmente se paga toda a estancia, curiosamente, porque te vas a un país non ten moito sentido.
o nivel de vida é moitísimo máis barato, todo é moito máis barato, pero te pagan moito máis, o sea, é un pouco raro. É un pouco ese concepto de axuda ao desenvolvemento, vale? Para fomentar que a xente se vaya a países como Albania ou Camboya que mellor non eran tan atractivos. Vale. E iso sí, a participación para os estudantes está limitada ás características do proxecto, hai veces que se pode ir de estudos pero de prácticas non, en cada país hai unhas normas diferentes, o sea, é moito máis complexo. De feito, ano pasado houve xente que decía, pero por que o proxecto de Albania a selección foi así, non sei que, bueno, pois porque non é igual que no outro, é distinto. E logo vos poño isto para que saibades que estamos aí, xa que estamos con difusión, a parte dos nosos proxectos propios, que son os dous de arriba, a escola participa con un consorcio de centros de artes, con tamén como o K107, igual que o de Albania e Camboya, pero con moitos máis países, vale? Incluído Serbia, Bosnia. Gracias a ese consorcio foi como conseguimos conseguir a nosa propia financiación para Albania e para Camboya. Primeiro fomos co consorcio. E hai mobilidades do consorcio que o mellor poderíamos usar. Por exemplo, se conseguísemos un centro, en Serbia de conservación e restauración, o que pasa é que é un territorio moito máis inexplorado. Temos aí Bosnia e Herzegovina. Por exemplo, se houvese que conste que a reunión deste ano dese consorcio todavía é a semana que ven. Entonces todavía non sabemos exactamente. Está moi verde, non sabemos nin que países están concedidos, nin que características teñen, nin cantas mobilidades hai para a nosa escola. Entón, bueno, con eso, que saibades que está aí dentro dos nosos proxectos Erasmus, pero a vos non vos afecta tanto. E o mismo pasa co de abaixo. Participamos en un proxecto K2 que é de construcción de capacidades en países, noutros países. Aí participamos con a Universidade de Bolonia, a Universidade de Urbino, a Fundación Flaminia, que é unha fundación tamén de conservación e restauración en Italia, e logo institucións albanesas, estamos nós, xa está, non? Italia, de España solamente nós, e despois o Instituto de Arqueoloxía de Albania, o Instituto, Universidade das Artes, varias universidades albanesas. E basicamente están tratando de crear laboratorios de conservación, crear profesionais da conservación e restauración ali, porque hai restauración tradicional, restauración de iconos ortodoxos, restauración de pintura mural, pero moi artesanal todavía, ¿no? Entón queren crear laboratorios científicos, crear un plan de estudios que todavía non existe, e de momento a participación directa de estudantes está no aire, porque isto acaba de arrancar e chegou o COVID e paralizou todo. Sí. Pero o que sí sabemos é que isto vai a colaborar e que no futuro teñades oportunidades para facer ali mobilidades de prácticas, que o mellor non van pagadas por este proxecto, senón que van pagadas polo noso propio proxecto. Unha das propostas que había aí, por exemplo, era facer un campamento de verán de conservación e restauración, campamento non, perdón, un curso de verán de conservación e restauración. E a ser xa para este verán, pero ao final quedará atrasado para o próximo. Entón é posible que haxa participación de estudantes nosos. Eu espero que sí, que para o verán que vengas, vale. Entón que saibades que eso está tamén en marcha. Xa sei que é un pouco complicar, que o mellor non nos interesa tanto, pero bueno. Vale. Nos dará tempo. A ver, moi rápido. Isto son os centros cos que temos contactos. Mobilidades de estudos. Calquera centro de estudos en conservación e restauración dentro da Unión Europea podedes ir. Que pasa? Que nós non podemos xestionar convenios á carta, vale? Pero se tedes algún interese específico en algún centro que non teñamos, non lo podedes decir, o mellor nos interesa, vale? Pois eu quero ir á Academia de Belas Artes de Viena. Y se miraron, sí, los centros se ven en plan cuáles son los que entran. Vale, están na web. Están na web. E agora aquí, nesta presentación, están os principais. Pero esos son con los que tenemos acuerdo institucional, pero tú si quieres otro donde esté. Se queres outro? Estudios oficiales, sin problema, vamos. Sí. Lo que os contaba antes, pasarte a España de internacional, tendrá un apartado en cómic y ahí postulas. Sí. Y luego, si te dicen que ok, que normalmente es, ¿no? Vamos, por lo menos de primera sí, ya es cuando nosotros vamos y firmamos o convenio. Pero si te interesa uno que no tengamos, adelante. Sí. Pero nada,
Se lo encuentras... Sí. Vos buscade, pues me interesa estudar na universidade, si, eu que sei, sabedes alemán, pues con Alemania non temos ningún convenio, pero, pues quero irme a Alemania a tal centro. E tratamos de asinar o convenio. Non nos interesa ampliar, vale? Número moi limitado, digo aí, de mobilidades de estudos. Número total. Por qué? Porque nos fomentamos as de prácticas. E segundo, porque si mandamos moitos estudantes fora, nos quedamos sin estudantes dentro. Claro. Vale, hai talleres no que somos 4 gatos. Las cosas como son. Sí, claro, que tampouco podemos valeirar a escola, está moi ben facer mobilidades, pero entonces o mellor para cada especialidade unha mobilidade Erasmus de estudos, o sea, vale, que teñades en conta que tampouco nos fomentamos desde logo as prácticas por riba dos estudos. Universidades coas que temos convenio, un clásico da nosa escola xa desde hai moitísimos anos é a Universidade Católica do Porto. Empezamos polo que está máis cerca. É unha boa universidade, además, prestixiosa, das máis importantes de Portugal. Sí, de tradición de conservación e restauración, escultura e pintura especialmente, aínda que algunha vez se fixo unha mobilidade de arqueoloxía, pero especialmente escultura e pintura, sí. Lara, sí, sí. É verdade. Pero non foi un moi bo acordo de estudo, realmente. Claro, que hai xusto non hai. Sí, Pero para pintura e escultura está ben, porque é bastante parecido o programa. Os de arqueoloxía sempre teñen máis dificultades para as mobilidades de estudos. Bueno, para Italia non, sin embargo. Porque normalmente non hai especialidade de arqueoloxía. Que pasa? Que ao mellor hai taller de cerámica, taller de metal, Sí, taller de claro. pedra, e entonces cubres, ¿no? Pero como tal, así con ese nome, especialidade de arqueoloxía, poucos países, non sei, España, pouco máis, con ese nome, especialidade de arqueoloxía, conservación de É arqueoloxía. lo único no conocimiento que Sí. temos esta Curiosamente. división. Eso, buceades na web, en concreto, bueno, a Universidade Católica ten sede en Lisboa, Viseu, Porto, pero a licenciatura en Conservación e Restauro, que son 3 anos, os portugueses teñen licenciatura 3 anos e mestrado 2 anos, 3 máis 2. Pois isto está no campus de Porto, vale? Por eso decimos Universidade Católica do Porto, ainda que en realidade é máis ben de Lisboa, pero o noso campus é de Porto. Máis opcións en Portugal de estudos, en realidad en Portugal tivemos relacións con Tomar, tivemos relacións... Bueno, Tomar era moi interesante. Sí. Tomar é super interesante. Temos que explorar realmente as mobilidades de estudos con Portugal. A Universidade Nova de Lisboa non temos convenio. A meto aquí porque estivemos a piques de asinar ese convenio, pero ao final vimos que os plans de estudos eran moi diferentes e, bueno, tampouco... naquel momento non se asinou. Pero é unha universidade que está moi a tope coa conservación e restauración, ten, por exemplo, bueno, polo que eu sei de arqueoloxía e de antropoloxía teñen moitísimo prestixio, e, sin embargo, a conservación e restauro está na Facultade de Ciencias e Tecnoloxía. É dicir, é moito máis o apartado de ciencias. Se vos interesa o rollo científico en conservación e restauración, este é un bo centro. Que pasa? O mellor non tedes tantos laboratorios de traballo directo sobre peza, pero ides a ter unha formación en química, en técnicas analíticas e tal, moi superior. Sempre se perde por un lado e se gaña por outro. Nunca se... Entón, este centro, creo que no futuro deberíamos volver a tratar e intentar facer convenio de mobilidade. Italia. Xa vos digo, en Portugal hai algún máis, pero bueno, en principio eu creo que as dúas principais opcións son esas e Tomar tamén, non o puxo. Italia, Bolonia, campus de Ravenna, ten unha moi boa páxina. Bolonia é a universidade máis antiga de Europa, do mundo occidental, vale? Do século XI. O sea, tela, a universidade máis antiga, antes que todas. Polos pelos, pero bueno. Quero decir que sempre é o típico, eu sou o máis antigo, bueno, sí, pero naquel momento non se chamaba universidade, tal, pero eles presumen moito diso, é unha universidade punteira, o sea, realmente a mobilidade a Bolonia, toda a xente que foi a Italia en xeral veu contenta. Sí, é un país para conocer a súa praxe moi interesante, patrimonio. O campus está en Ravenna, vale, o campus de conservación e restauración. Todo paleocristiano aí, os mosaicos, claro, se centra, teñen moito de restauración de mosaicos, por exemplo, no campus de Ravenna. O perfil da arqueoloxía, por exemplo, encaixa bastante Sí, ben. exactamente. As mobilidades que fixemos de estudios son da arqueoloxía e sí que encaixan no plan de estudios. Non hai que facer cousas raras.
L'Aquila, Universidade de L'Aquila. L'Aquila, a cidade aí no medio de Italia, no rollo do terremoto e tal. É unha academia de belas artes, tradicionalmente a Academia de Belas Artes, pero que colabora coa Universidade de L'Aquila. A parte científica a imparten profesores da Universidade de L'Aquila. E temos moito contacto con eles a través de un... Bueno, o primeiro que fixo contacto era un profesor da universidade que traballaba en temas de termografía, en edificios, arquitectura, o rollo dos terremotos, non? Edificios que se derrumban, que non, a través da termografía e tal. E, bueno, non sei, eu creo que tamén hai que insistir con este centro. A mobilidade que se fixo ali tamén Águeda veu contentísimo. O sea que... E la Venaría Reale é Turín. Vale? Este é un centro privado, un típico pazo aí alucinante, con xardíns, non sei que. Era un centro privado, agora está conveniado coa Universidade de Turín, pero é o típico centro un pouco que hai turistas que van de visita, logo se fan bodas e actos así. Sí, é como un centro un pouco raro, pero logo teñen tamén... Está no palacio que é unha pasada. Teñen tamén formación en conservación e restauro. E bueno, ten moito prestixio tamén. Vale. Ten nivelar, supongo que ten Sí, nivelar. sí, sí. O sea, a nivel económico, por exemplo, seguramente, bueno, centro semi-privado, unha cousa así un pouco rara. E tamén temos bastante relación con eles, ainda que nunca veo ninguén hasta aquí deles. Estivemos a punto, ia vir unha rapaza, Marina. Bueno, unha profesora, sí. Estudantes... Unha profesora, unha estudante iba a vir, pero ao final se pasou polo COVID, pelo que ia vir este ano. Está nas aforas de Turín, creo que hai que desplazarse e tal, pero bueno, non sei, iso xa... É un centro tamén espectacular. E, por exemplo, Urbino, non temos relación con eles de momento, non temos convenio, pero temos relación con eles a través do proxecto este de Capacity Building, vale? E supoño que algún día acabaremos asinando un convenio de estudos, seguro, con a Universidade de Urbino. Ojalá. Sí, seguro. Pronto que tal. Sí, a mí me transmitiu boas sensacións, o sea, as relacións con eles no marco deste proxecto e tal, as reunións online que fixemos, de momento non os coñecemos en persoa, pero me parece moi bo centro, o sea, moi ben a persoa que leva, vamos, a xefa de departamento de restauración, creo que é. Vale, outro centro importantísimo para nós. Este está para prácticas, non? Este está para prácticas, No, non? Instituto Nacional do Patrimonio. Vale, sí. Sí. Este é Francia, sí. Solamente tivemos unha alumna ali desplazada, que foi Ariana, hai bastantes anos. É un centro tamén punteiro totalmente en Francia. Está moi bueno. Sí. Que pasa? Que os franceses, Portugal ou Italia, o idioma, o mellor, se non tedes certificado de idioma non pasa nada. Normalmente non piden un certificado de idioma, pero en Francia seguramente sí, vale? E tedes que ter unhas nocións de francés para ir, porque senón non é como Italia, non é que nos entendamos ben. Francia, ya. Entón, bueno, si sabedes algo de francés, este centro é super recomendado, a rapaza que traballou ali, alucinante, estiveron Fernando e Ángela de visita tamén, traballan con museos de París, o sea, que si o Louvre, que si non sei, o sea, e a xente é un centro único en toda Francia, vale? A formación que se imparte aí solamente é, o sea, capacita, pues digamos, para traballar cos bens de interese cultural en Francia, os bens de máxima protección. Se pode estudiar noutros centros en Francia, pero a titulación é un pouquiño inferior, un pouquiño diferente. Bueno, non tiene moi clara a legislación, sí, pero algo así. Este é como único no seu xénero, non? Sí. É máis, pero este é como o central, digamos. Sí. Pero son moi parece unha palabra, moi exigentes. Sí. A hora de, además, o plan de estudios non se parece nada noso. Houve unha mobilidade aquí que foi un quebradero de cabeza, que teño entendido, pero Sí. foi ben. Sí, é verdad. A Sí, de sí. Ariana. Sí, sí. Pero saiu como de milagre. Sí, sí. Sí, sí. Por exemplo, unha tontería que concederonlle os créditos ECTS, ¿no? Vale, tes tantos créditos ECTS pola tua estancia aquí, pero non lle daban nota. No, porque eles non, o sea, eles conceden ou non conceden, pero non poñían nota, tanta asignatura. E entón para nós decíamos, bueno, e que nota lle poñemos as asignaturas? Tonterías académicas dese estilo poden pasar, pero bueno, o centro, eu creo que aquí temos que Para que para francés
Sería moi interesante. Non. Aparte, pensade, por exemplo, la Venaría Reale ou este son centros carísimos. Son centros carísimos de estudar ali. E vos ides a precio de aquí. Vos non tedes que pagar ningún extra. Bueno, a veces, non sei, ao mellor as bibliotecas, non creo. Os ingleses son moito deso, que estudantes estranxeiros que lle cobran a maiores o uso dos servicios e tal. Pero de momento nós non tivemos ninguna experiencia desas, creo. E, vale, outro de París, Tours, como dixo... Sí, Tours, sí, está aí arriba. Nunca teño claro se está en Tours, en Le Mans ou... Puxen Tours, no, Angers, creo que debe ter un par de campus. Ten 3 campus. Sí. Este ten super guapito tamén. Non é tan elitista igual como o INP, sí, pero a formación ten super boa pinta. Nunca estivemos ali, por exemplo, coñecémolo menos. Nunca estivo aquí ningún profesor tampouco. Entón, simplemente é un contacto a distancia que temos que empezar a desenvolver. Case, estivemos a punto de ter unha rapaza, pero ao final abortou a operación por o COVID. Pero ten moi bon pinta. Claro, o precio da vida ali non ten nada que ver co precio da vida en París. Vale. Que se vos vai a pagar o mesmo, vaiades a París ou vaiades aí. O sea, por cada país se paga. Outro centro co que temos estudos é Ankara, Turquía. E houve unha mobilidade que ali moito éxito. Os estudos son seguramente menos exixentes académicamente, o nivel científico na conservación e restauración é menor, pero a experiencia vital é alucinante. Exacto. A nivel de calidade científica, incluso técnica dos estudios, diré que son moi elementales. Se comparados con España están a nos non, pero están máis atrasados. Pero a experiencia vital é o que Turquía a nivel de patrimonio, que ten patrimonio, é unha pasada, é unha cidade romana espectacular. Antón é o único que estivo na universidade esta de visita. Estivo como profe, logo tivemos un alumno, non sei se anda por aí ainda. Agustín rematou ano pasado, o sea, rematou agora, sí. A experiencia de Agustín foi genial, de feito estivo un ano inteiro. Deronlle casa gratis, sí, o sea... trataron como un... Sí. Deronlle alojamento gratis, o trataban... Sí, todo, sí, non unha pasada. A xente dali, a xente do departamento é encantadora. A verdade é que son super acolledores. Vamos, humanamente a experiencia seguro que é excelente. Agora, a nivel técnico, pues, bueno. Bueno, eso sí, para a arqueoloxía teñen un patrimonio arqueolóxico alucinante e traballan moito en xacementos. Entonces, para a arqueoloxía pode ser unha opción. Vale, posibles mobilidades de prácticas. Calquera institución, museo, empresa, público ou privada relacionada, eso sí, na que haxa conservadores restauradores que poden ser titores ou titoras. Vale? Porque hai veces hai museos que teñen departamento de conservación, pero podemos facer excepcións. Hai veces que hai químicos que exercen esa labor, hai veces que hai arqueólogos que exercen esa labor de titoría. Incluso conservadores. Pero claro, non vai ser exactamente o mesmo. O ideal sería que a persoa que sexa titora teña unha titulación de conservación e restauración, obviamente, e que fagades cousas de conservación e restauración, non de xestión de museos ou non de arqueoloxía pura e dura, non? Vou poñer un exemplo. Pero bueno, hai veces en que adaptamos, vale? Houve algunhas mobilidades nas que o titor non era conservador restaurador, por causas justificadas, Por exemplo, a mobilidade de Noruega de arqueoloxía foi con un arqueólogo. Vale, o que decía antes, os convenios non son tan importantes, o importante é a vosa iniciativa, que contactedes e que consigades unha resposta. Se facedes unha mobilidade, no verán de terceiro para cuarto, esa mobilidade se vai a recoñecer como curricular, se queredes que se recoñeza como curricular. Vale. E xa vos sacades de encima esa mobilidade. Sí, eso está guai, pensades. Eso sí, ten que cumprir as características das prácticas curriculares. Sí, un mínimo de horas, firmada por un tutor, e tens que ter unha avaliación do tutor. Sí, pero bueno, eso se consegue. Xa estamos acabando, Vale, no verán de segundo para terceiro, esas prácticas se recoñecerían como curriculares? Depende, porque é máis dubidoso, vale? Eso hai que ver caso a caso. Porque en realidade o ideal é que fagades as prácticas cando estades en cuarto, cando xa tedes unha formación. De terceiro para cuarto estamos permitindo, porque, bueno, que senón non hai maneira de facer prácticas curriculares. De segundo para terceiro, como todavía non entrastes na especialidade,
non é tan fácil recoñecer esa práctica como curricular, vale? Pode ser en algún caso, pero normalmente non. E algo máis a decir aquí? Exemplos en Portugal. Portugal, porque temos cerca, non verdades? Se tedes dúbidas, vou, non vou, joder, con esta situación, ida a Portugal, está ao lado, o sea, colledes un coche... Hai nivelazo de restauración. Portugal está moi ben. Sí. Non todos resulta igual, pero Portugal en xeral... Chegamos antes a Portugal que a Lugo, o sea... Claro. ¿De Serralves no está? Fundación Serralves tivemos moita relación no pasado, pero últimamente non estamos... Pero podería ser, sí. Podería ser. Fundación Serralves era Antón Sobral o que tiña o contacto, pero sí. Poño que está máis cerca, Braga, o Museo Arqueolóxico Diogo de Sousa, estuvemos ali xusto antes do confinamento, fixemos unha excursión a arqueoloxía. Sí, porque lembras que co caso de Laura Sánchez non contestaron os correos? Pero que o restaurador se está jubilando, non sei, pero bueno, pero vai haber, hai outra restauradora. Que total. Sí? Sí, nin contestaron. Pois aí tiñas que ter dito a Fernando. Fernando sí que tiña o seu contacto. Unha mobilidade que se fixo aí de prácticas saiu excelente. Museo Nacional de Arqueoloxía tivemos moitísimas mobilidades. No Xosé de Figueiredo somente unha. Aí é máis de escultura e de pintura. A Calouste Gulbenkian igual, máis de escultura e de pintura. Houve unha mobilidade tamén. Torre do Tombo. Eso é papel, documento gráfico. É un arquivo, o Arquivo Nacional de Portugal. E sempre nos trataron excelente, todos os alumnos que foron contentísimos. Esta mobilidade empezou por unha alumna que solicitou, aceptárona, e a partir de entón, pois non sei se foron 3 ou 4 xa. Que pasa? Que non coincide coas vosas especialidades de aquí. Pero se vos interesa ese ámbito, e o mellor en segundo, de segundo para terceiro, antes de empezar coa vosa especialidade, pois probar o mundo do papel, eles saben que non tedes unha formación específica en papel e documento gráfico, entonces os traballos que faredes serán básicos. Pero bueno, se vos interesa, é un contacto, é un centro de referencia tamén, O Torre do Tombo? Sí. Está moi ben, a verdade que Sí. a xente que foi super contenta. É un centro a nivel nacional, centros de referencia que teñen eles en tema arquivos e documentos. moi eficaces en plan administrativo, por exemplo, contestar correos, tal. De feito, contrataron, despois contrataron a xente. Ah, é verdad, é certo, sí, sí. Contrataron a dos alumnos. Sí. Que non é... Sí, a unha, logo a outra non sei, polo tema do Covid, se ao final acabou indo ou non, sí. E logo, estas dúas do Historia Natural e da Ciencia, eso foi unha alumna que tiña moita interese nese tema, o patrimonio tecnolóxico, científico. Canto queda? Ui, a unha, vale. E entón ela conseguiu esas mobilidades, e foi por ali e tal, bueno. Patrimonio de eso, microscopios antigos, cosas desse tipo. A empresa in situ de escultura, fixemos moitísimas mobilidades, sempre ben, incluso con traballo posterior á mobilidade. Moi recomendable para coller experiencia en traballo de campo, in situ, está genial. Sí. Están curtidos no tema de ter becarios, normalmente se pagan contigo e se ensinan, e traballan, faz traballo real, que está, para, como toma de contacto, sobre todo, bueno, non, todas as especialidades, porque a arqueoloxía tamén podría entrar, sí, pintura tamén. Sí. Está moi ben, un sitio para facer. O rollo da empresa é que depende, non é como un museo, que sempre pode recibir estudantes. A empresa, o mellor, depende de que lle empece un proxecto. O mellor neste momento non, e dentro de 6 meses sí. Entonces é máis difícil cuadrar. Por exemplo, isto que vos digo da arte rupestre, se están restaurando un dolmen co arte rupestre, entrades, se non están... No. E, bueno, aquí tedes a presentación, outros exemplos de cousas que temos feito, mobilidades, algunhas se chegaron a realizar, outras non. Con Luigi Pigorini de Roma temos moitísima relación, tivemos no pasado, máis que agora. A Unión Europea está en incertidume do Brexit, eso sí, e que os ingleses van un pouco por libre, vale? Os ingleses tedes que solicitar e eles conceden as súas propias becas. E calquera outro centro co que consigades contactar. E finalmente, acabo mencionando eso, que Camboya, xa o dixen, non pode haber mobilidades de estudantes saíntes, en principio, e en Albania sí, e Albania é o principal proxecto internacional que temos, gracias á Universidade das Artes de Lisboa, e gracias á Universidade de Xinebra, eso,
Universidade das Artes de Tirana, e gracias a estes dous personaxes que son Jonata Consagra e Bárbara Buimil que na excavación da cidade de Oricum, pois, bueno, suizos, Bárbara estudou con nós, agora é a titora dos estudantes de arqueoloxía, e un proxecto conxunto, unha cidade helenística, unha excavación e restauración de todo isto, imaginade a cantidad de obxetos que saen aí, e é un proxecto conxunto albano-suizo, e a parte do Erasmus, eles levaron estudantes pola súa conta, financiando os propios suizos. E así empezou toda a nosa relación con Albania, vale? Lucía e Noé foron os primeiros estudantes que traballaron ali, estuvo a necrópole medieval dentro da cidade helenística, e a partir de aí coñecemos o Instituto dos Monumentos, que é, como decir, a principal institución da conservación e restauración en Albania, forma parte do Ministerio de Cultura. Organizouse no 2019 un seminario, atelier de restauración no que participaron estudantes nosos e profesores nosos en restauración de pintura mural, que é outro dos grandes ámbitos de Albania. Se les están caendo todas as pinturas murais. Ten moitísima pintura sobre tábua tamén, os iconos, ten de todo realmente. E isto foi unha pena porque no 2020 se tería realizado outro se non fose por toda esta historia, vale? Pero bueno, confiamos en que a cousa vai para adiante no futuro. Sí, con Albania temos un montón de posibilidades. Nos volveron a conceder moitísimos cartos, como no 2018. De feito, xa estaríamos ali, bueno, a semana que ven, se poidesen. Sí. Hai un patrimonio etnográfico tamén potentísimo, patrimonio natural, por suposto, arqueolóxico, por suposto, cidades gregas, romanas, non sei que, e despois o proxecto de Lepeniche, que é un proxecto de pintura rupestre prehistórica, é un caso de vandalismo, e que é o que Fernando vai a presentar mañán, vale? O traballo que se fixo aí, que esperamos darlle continuidade pronto. Preguntas? No me queda muy claro, imagínate, si quieres ir a, no sé, Albania, sí. Tienes que contactar primero con... No. Albania é un proxecto no que nós sacaremos unha convocatoria específica. O K107, fora da Unión Europea, Albania, Camboya, todo isto vai diferente. Para contactar ti como individualmente, ten que ser todos os países da Unión Europea, máis Noruega, Islandia, se me queda algún, pero bueno, Noruega e Islandia. Sí. Vale. Calquera país da Unión Europea podes ti mesmo. O de Albania non, o de Albania sacaremos unha convocatoria cando saibamos que vai a pasar e cales son as prazas e como son os proxectos. ¿Y específicamente contactarías con...? Buscas correo de... Si eres capaz de contactar co departamento de restauración de un museo, intenta buscar na web, ou se non, directamente pues, a información. Nas páxinas web normalmente teñen un About Us ou un organigrama, e aí ves o departamento de conservación, e suele haber un contacto do departamento. O mellor escribirles ali. E xa eles te derivan a dirección ou te derivan a alguén. Sí. Pero se pode atopar nas webs. Hai que escribir Non é complicado. 100 correos para que te contesten 10, vale? O sea, sí. A nós nos pasa tamén, non vos pensedes que porque sodes estudantes pasan de vos, é que a nós tamén escribimos a calquera museo e non recibimos resposta, porque vai a spam ou porque... ¿Y estas prácticas de Albania son en verano? Sí. Sí. Para tercero. O sea, en verano ya... Sacaremos unha convocatoria con uns criterios de selección, onde obviamente a xente de cursos avanzados terá prioridade. Seguramente haberá prazas para pintura, para arqueoloxía, máis que para escultura, por exemplo, tamén. E logo será por nota. Para arqueoloxía, non? No, para escultura. Para escultura. Sí, pode haber, por suposto. Pero dependendo do proxecto que se monte. Quero dicir, a Lepeniche, por exemplo, non vas a mandar. Ah, es pintura por pintura mural. Claro. Claro. No, bueno, xa veremos. Sí, xa veremos cando saibamos o que se vai facer. Vamos que Pero, que pasa? Se non hai suficientes alumnos de cuarto e de terceiro, poderían entrar os de segundo perfectamente. E, de feito, a nota media é un criterio. Entón, o mellor, a nota media axuda a que... ¿no? O idioma tamén. Alguén ten titulación de idiomas? Yo me estoy sacando. Yo también. Yo empecé a sacar así que... Ya tengo oído...
Por beca. Sí? Eu que te decía. Canadá. Qué guay. Inglés. Muy bien. Inglés. Bueno, se vos poñéis con outros genial, pero inglés son vos vale para todos os países. Para Francia son un pouco capullos, co tema do idioma, les gusta francés. Sí, o rollo da titulación oficial, o mellor falades perfectamente, entendedes perfectamente, pero se non tedes un papel que o certifique, Ese es mi caso, que nunca saqué el B1, pero tengo... pois intenta facelo por libre. Estoy sacando ahora. De este año. Hay que tener un mínimo de nivel. Ah. Hay que tener algún mínimo, de plan, mínimo B1. Hai universidades que sí, que te marcan un mínimo, pero hai outras que non. E, de feito, normalmente, universidades ou museos ou tal, non? Normalmente non se están poñendo moi Non, en xeral non. moi picajosos. Pero tamén traballamos con moitas... Bueno, creo que depende da idiosincrasia do país. Sí. Quero dicir, en Portugal e Italia son bastante permisivos. Portugal, Italia, España, Mais ou menos entre latinos non entendemos. os ingleses e os franceses sí que son un pouco máis estrictos. En Alemania seguro que tamén, e Austria tamén. Sí. Y cuando los escribes un correo, ¿en qué idioma es? A ver. Inglés. Bueno, a ver, depende, si es por... Macho, traductor de Google, tío. Ya sabes que De sale. hecho, yo lo puse. Está muy bien, que de hecho hay uno mejor, con mejor algoritmo que traduce más natural. Deep L Translator. Deep Language Translator. Y está de puta madre. Claro, se eres capaz de escribirlle no seu propio idioma, seguro que o van a agradecer. Si non, pues en inglés ou lo que sea. Sí, bueno, claro, si el traductor de si no es armenio, bosnio, inglés, no, italiano, portugués. Bueno. Pues nada, moitas gracias pola asistencia. Nada. Pues enviaremos as convocatorias, Sí. Enviaremos a todo o alumnado. diferentes convocatorias según o proxecto, e aí virá todo os datos. E logo, se tedes calquer consulta, podes escribirme a mí, mellor que pillarme polo pasillo, porque sempre vou con presa, escribideme antes, un correo electrónico, o tedes aí, e dicirme, Antón, tenes dúbidas sobre isto, o que sexa. Eu vos digo, pois pásate polo despacho tal ou vos contesto, vale? Pero mellor así, porque normalmente non teño moito tempo. Non te vades en preguntar. Eso, preguntado que sexa. Desde o meu correo, me escribides, antes da convocatoria incluso. A convocatoria tardaremos un par de semanas en facela, Sí. pero aí mira. As diferentes convocatorias. ¿Y lo de Albania? ¿Cuánto? A Albania como ves? A Albania eu vexo que vai tardar máis, sí. O mellor hasta marzo así non temos a ¿Pero sería convocatoria. para este verano o para...? Sí. Temos que gastar para este verán seguro, sí. Ah, bueno, unha cousa que non dixemos, perdón, e xa nos vamos. As mobilidades de prácticas é un mínimo de Sí. 2 meses. Vale, isto é moi importante. Non se pode financiar unha mobilidade de menos de 2 meses. Que é un problema moitas veces, porque é moi fácil conseguir unha excavación arqueolóxica de un mes. Digo arqueolóxico porque é o mío, non? Pero, ou en un museo, o mellor non hai ningún problema, pero unha empresa que está restaurando un edificio, o mellor non dura 2 meses o traballo. Vale, ese é o principal problema das de prácticas. O mínimo que se vai financiar son 2 meses e o máximo que se vai financiar son 3 meses. Vale. En las de Albania también son dos, como mínimo. Nas de Albania tamén 2 mínimos, sí. Pero claro, é o verán enteiro no país que elixades ou na práctica que elixades. Xullo, agosto, tal. Sí, en Albania non se poden... No, 2 meses. Yo no entiendo muy bien cuando dices la convocatoria que vais a hacer. Vamos a poner un correo donde os digamos. Salen Ofertamos tantas tantas unidades. plazas, os criterios de selección son estos, cubrir este formulario, tal. Que aportamos estos textos, títulos de idiomas, expediente académico, carta de motivación, Sí. currículum, cursos que habéis hecho, otras titulaciones, todo. Y nosotros haremos un baremo. Eso es la convocatoria. Eso es, en un par de semanas, saldrán del K53, la de Europa. Europa más Islandia... Sí. E no caso de que teñades algún contacto realizado con algún museo, pois que incluades na documentación ese contacto. O que non quita que se vos, antes incluso de que se haya convocatoria, xa está facendo pesquisas pola vosa conta, genial. Sí, sí. Porque iso, de feito, iso vai baremarse como positivo. Se vos aportades xa un contacto, nos poñedes unha copia do email en plan que vos di, sí, queremos prácticas, creo que o ano pasado apuntamos como positivos. Sí. Porque xa é, bueno, significa que vos tedes iniciativa, que vos moviches. Así que,
entendéis xa. Se vos interesa algún Si, país... si queredes ir de prácticas, podedes empezar a escribir xa. Vale? E cando saia a convocatoria, pues, nos decides, pois eu contratei con este centro e non me contestaron, contratei con este e si me contestaron, tal. Pero me interesa máis este que todavía non contratei. Pues. Vale. Bueno. Non vos cortéis, preguntad. Venga. Porque que tenéis dúbidas, é normal que tenéis dúbidas, é complicado. Así de entrada. Ah, non estaba grabando. Maldición.